Moi ben, pois neste terceiro vídeo, despois de xa saber como son os toques e de ter clara a melodía, imos intentar conxuntala. Lembrade, empezamos con 4 golpes. E as persoas despois, que non son a que inicia, empezan con 4 golpes facendo coincidir o primeiro destes 4 golpes no pan do Ana come pan do veciño. Pam, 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 Ana come pan, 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 Ana come pan. Se queres que vaya veña, meniña o teu lugare, has de prender la cadela, que non fai se non ladrare, que viva a trulla, que a trulla viva, que viva a trulla toda a vida. En este intre podemos facer a recabaliño, vamos para o non, cando que irades, con libertade, e cada unha de vos cando lle pete. Ahora tocará a outra e a outro. O río cando vai cheo leva carballos e follas, tamén podía levar as linguas marmuradoras, que viva a trulla, que a trulla viva, que viva a trulla toda a vida. Este é un final que iremos aprender máis tarde.